Hoxe imos falar de educación, que é unha das nosas misións máis queridas e máis importantes, en concreto pois de educación en galego, que facemos moita porque unha dos nosos clientes máis abundantes son os coles. Nos módulos da Sala Mare Magnum veredes que algúns tratan temas xenerales, por exemplo, o cambio climático, pero logo parte dos textos están localizados a Galiza. Esos textos están escritos en galego. Entón, eso ten unha utilidade clara, que é que para os galegos podamos ler na nosa propia lingua. Por qué? Porque unha clave de comunicación que funciona moi ben é intentar que o vínculo entre o que ti queres contar e a xente sea o máis estreito posible. Entón, como moitos dos nosos visitantes son de Galicia, a maior parte deles, deste xeito a comunicación creemos que funciona mellor, sobre todo a hora de traballar con realidades medioambientais que afectan, como digo, as costas galegas ou a realidade das praias galegas, dos mercados, por exemplo. A realidade do vínculo dos galegos co mar sabedes que é moi intensa, é moi complexa. Somos un pobo que ten unha vinculación moi forte co mar a todos os niveis. Isto, por exemplo, ten un reflexo na sinonimia dos nomes dos peixes en galego, que teñen unha diversidade realmente espectacular. Desde logo é riqueza lingüística, é moi bonito, e nos o explicamos. Se os fixades debaixo daqui das peceiras de gran volumen de Mare Magnum, veredes que os nomes están traducidos a varias linguas, entre, por suposto, están en galego, e moitas veces hai varios nomes en galego, porque temos en conta que según de onde sea o visitante galego, vai a buscar un nome ou outro, ou vai estar acostumbrado a manexar un nome ou outro. Moita divulgación que nos facemos é a nivel coloquial, porque está dirixida non aos expertos, sino ao público xeral. E esa divulgación científica pódese facer de xeito completamente normal e integral en galego, sin ningún problema. Ben falado! Cae do ceo cando chove. Auga. Cómese o día da feira con cachelos. Polvo. Ves como sabes? Ben mirado, só os submarinistas conseguen ver os peixes tan ao natural como os vimos hoxe nós na Casa dos Peixes da Coruña. Vendos nadar así, tan lindamente, tan sen esforzo e tan a carón de nós, un entende por que decimos nadar como un peixe, ou por que decimos máis lavado que os peixes do mar. Porque os peixes, ao revés dos animais de terra, sempre andan lavados. Pero hoxe eu quero lles contar un truco que é un truco de ditos. Cando vostedes estean nunha reunión familiar ou nunha reunión de amigos e queren decir algo e non lles fagan caso, berren isto: deixádeme vender o meu peixe. E verán como, coa gracia do dito, todo o mundo vai calar. Vostedes aproveiten ese momento e digan o que teñan que decir. E se alguén os interrompe, volvan dicir: deixádeme acabar de vender o meu peixe. Verán como funciona. A vos